Ola a todos e a todas. Imos facer entón unha análise sintáctica para levar á práctica toda a teoría que vimos nos tutoriais. Hoxe imos analizar unha oración que caeu ano pasado na Sabao, que, en ocasións, Diana combateu esta práctica xogando coa superstición dos indígenas. O primeiro que facemos cando estamos ante unha oración é buscar o verbo. Por que? Porque se temos un único verbo temos unha oración simple, pero se temos dous ou máis verbos, pois temos ou unha oración coordinada ou bipolar ou unha composta por subordinación. Neste caso temos combateu e temos xogando, é dicir que efectivamente esta pode ser unha coordinada, unha bipolar ou unha composta por subordinación. Entón, qual é o segundo paso? Buscar os nexos. Que nexos buscamos? Pois buscamos a ver os nexos típicos das oracións. Pensamos, por exemplo, nas coordinadas e miramos se hai un é por aí, un ou, un pero, un isto é. Nada, non aparece nada. E das bipolares, a ver se hai un porque, un se, un aínda que, un polo tanto, algún nexo comparativo, un para ou para que, característico das finais. Nada, tampouco. E pois repasamos a ver se hai algún nexo propio das subordinadas, algún que, algún pronome relativo, algún onde, cando, como, tampouco. Curioso. Entón xa temos que empezar a desconfiar e fixarnos en que un deses verbos, o segundo, é un xerundio. E os xerundios, xunto ao infinitivo e o participio, poden introducir ser nexos de distintos tipos de oracións. No caso do xerundio, fixadevos, pode aparecer en oracións bipolares do tipo condicional, concesiva, causal, pode aparecer en subordinadas, nas adxetivas, nas adverbiais, e dentro das subordinadas adverbiais pode aparecer tanto en temporais como en modais. Entón, que é o que facemos? Ler ben a oración e intentar captar o significado semántico, a semántica da propia oración, que é a que nos vai dicir que tipo de oración é. En ocasións, Diana combateu esta práctica. Como a combateu? Xogando coa superstición dos indígenas. Combateuna desa maneira, combateuna así. Eu vexo que podería sustituir toda esta parte da oración por un así. Se eu podo sustituir toda esta oración por un así, o mellor eu estou diante dunha subordinada adverbial de modo. Ben sei que esas oracións normalmente están introducidas por un como, pero sei tamén que o xerundio, como xa dixemos, pode ser o nexo que as introduce. Unha subordinada adverbial de modo. Entón, como analizamos agora? Pois moi fácil. Permitídeme borrar primeiro isto. Ben, aquí temos entón o verbo que actúa como nexo. Nos facemos unha caixa grande que vai dende o principio ao final. Nas subordinadas sempre se fai unha caixa que vai desde o principio ao final. Unha única caixa, non dúas, que é o que temos nas estruturas coordinadas e bipolares. A esta caixa pomoslle oración composta por subordinación. Ben, subordinación adverbial. Despois xa indicamos o tipo cando esteamos dentro. E agora, como temos dous verbos, temos que saber cal é o verbo principal. O verbo principal sempre queda fora da subordinada. Entón, xogando, como xa é o nexo da oración subordinada, pois aquí o verbo principal vai ser combateu. O verbo sempre desempeña, sexa principal ou vai adentro da subordinada, sempre desempeña a función de predicado. El, só, única e exclusivamente. E a categoría desta palabra é ser verbo. Ben, e agora, todo predicado, se o verbo e a oración é persoal, ten un suxeito, se é impersoal xa nada. E efectivamente ten un suxeito que sabemos preguntándolle ao verbo quen combateu? Diana. Vale, se foran varias persoas, se o suxeito fose plural, o verbo puñase tamén en plural. As mulleres combateron, efectivamente, se vemos que existe unha concordancia entre suxeito e verbo, está claro que é o suxeito, vale, que sería un nome propio, vale, un sustantivo nome propio. Bueno, con por sustantivo é suficiente, pero que quede constancia que é un nome propio. E agora,
normalmente os verbos que son transitivos, como este, que é un verbo transitivo, piden un complemento directo, que responde á pregunta de que cousa combateu. Pois combateu esta práctica. Ben, este sería o complemento directo. É dicir, despois de sacar a oración composta por subordinación, xa temos que empezar a sacar funcións. Ese complemento directo, vedes, ten dúas palabras, entón aí teño que sacar unha frase. Non me cabe aquí, pero sería unha frase nominal, porque está formada por un determinante, que sería o demostrativo esta, e por un sustantivo, que sería o nominal, trátase de práctica, vale? Entón unha frase nominal con determinante nominal. Despois teríamos en ocasións. Que serían ocasións? Pois esta é unha información pois adicional, que incluso vedes que é tan casi irrelevante, que vai entre pausas. Entón, iso é o que lle soe pasar aos complementos circunstanciais, que son informacións que se dan a máis, pero que non son relevantes para a oración. En ocasións, cando combateu esta práctica? En ocasións. Entón temos un complemento circunstancial de tempo, que a súa vez é unha frase preposicional, é dicir, eu tería que por debaixo dese complemento circunstancial de tempo, tería que por frase preposicional. Ben, e agora chegamos á subordinada, que é a que está introducida polo xerundio xogando e que vai ata indíxenas. Como xa dixemos, é unha oración subordinada, adverbial, modal. Vale, non me colle todo, e ademais non queda moi ben, porque ter que escribir así co dedo pois é un pouco máis complicado de que quede perfectamente ordenado. Ben, todas as subordinadas chamanse subordinadas porque están dentro doutra oración, como estamos vendo. Que a oración principal, cual sería? Pois esa oración que vai dende en ata indíxenas, toda esa oración. E ademais de estar dentro dunha oración moito máis grande, elas desempeñan unha función con respecto ao verbo principal. Que función desempeña unha subordinada adverbial modal? Non é complicado sabelo, porque sempre desempeñan a mesma función, que é complemento circunstancial de modo. Vale, se fose unha substantiva, podería ser suxeito, complemento directo, complemento indirecto, atributo. Se fose unha adxetiva, si, modificador do substantivo. Se fose un adverbial de lugar, complemento circunstancial de lugar. E se fose unha adverbial de tempo, sempre complemento circunstancial de tempo. Entón, modal, complemento circunstancial de modo. E agora nos dentro, que é o que facemos? Como analizamos? Pois se dixemos que era unha oración, pois se é oración é porque ten un verbo. Se non sería oración, sería frase ou palabra. Pois onde está ese verbo? Aquí está, sería o verbo xogando, que é un xerundio, pero que a pesar de ser xerundios, xerundios seguen sendo verbos. Entón este sería o predicado. Vale, espera. Predicado, isto hai que polo con mayúscula, as funcións sempre con mayúscula. O que pasa é que aquí teño tan pouco espazo, vale, suxeito, predicado, non me cabe prez, poño só P, e aquí outra vez predicado, vale, aí está, predicado. A ver, que poño aquí tamén prez. Bueno, queda así un pouco chafalleiro, certo? Vale, un predicado que é un verbo, lóxicamente, vale? Ben, e agora quédanos coa superstición dos indíxenas. É evidente que este predicado ten tamén un suxeito que está elidido, omitido. Quen xoga coa superstición dos indíxenas? Pois foi Diana. Diana combateu esta práctica xogando ela coa superstición dos indíxenas. Ben, xa temos o suxeito. Temos complemento directo. Que o que cousa xoga? Non temos complemento directo. Temos unha estrutura que empeza coa preposición con. Unha estrutura que empece coa preposición con, pode ser un complemento circunstancial, pero claro, vemos que un complemento circunstancial, a ver de que tipo. Un complemento circunstancial de lugar, de tempo, de modo, non.
non queda ben. Entón, cando teñamos unha preposición pegada a un verbo, pensemos que pode ser un suplemento. E, de feito, se eu enuncio ese verbo en infinitivo, vedes que, efectivamente, quedalle moi ben esa preposición, xogar con. Parece que, en certo modo, que a pide, que é o que pasa cos casos de suplemento, como despedirse de, compartir con, falar de. Ben, pois isto efectivamente é un suplemento, xogar con. E os suplementos pódense substituir por un pronome, xogando con el, xogando con ela, con esa superstición dos indígenas, vale, queda ben. Ben, pois imos ata o final e efectivamente marcamos que isto é un suplemento. Como temos moitas palabras, de aí ten que sair unha frase, vale? E claro, no suplemento sempre vamos ter unha frase preposicional. Por que? Porque o suplemento é suplemento porque hai unha preposición ao inicio, unha preposición que a pide o verbo. Entón, efectivamente, aí está esa preposición, entón hai que ter conta nestes casos de que cando haxa contracción hai que descontraer. E entón, pois, sería unha frase preposicional que ten un enlace e que ten un termo. En este termo quédanos a superstición dos indígenas. Esta é unha frase, agora non vou escribilo, porque me quedas moi xunto todo, pero sería unha frase nominal, porque ten un determinante que sería o artigo a, e esa frase nominal ten tamén un nominal que sería superstición dos indígenas. De aí sairía unha frase substantiva con núcleo superstición e co modificador dos indígenas, e que volvería a ser outra frase preposicional, porque este dos hai que contraelo, dos, que sería de máis os, entón volvería a sair unha frase preposicional con enlace termo e do termo, outra frase nominal porque comeza polo artigo os. E entón, así é máis ou menos como se analizan as oracións subordinadas, tendo en conta que falta indicar a categoría de cada unha das palabras e desenvolver as partes da frase, que iso hai que facelo na Sabao, pero que aquí non me colleu. Pero o importante entón é sempre que busquedes os verbos, que cando teñades claro que hai unha subordinada, busquedes as funcións fora da subordinada e as frases correspondentes de cada función, e despois, cando entredes na subordinada, sempre polo predicado, porque se a oración, sexa subordinada, sexa a oración principal, sempre ten un verbo. E despois ese verbo vai ser o predicado, pero esa función sintáctica de predicado pois vai pedir un suxeito, un complemento directo, un complemento indirecto, un suplemento, predicativo, atributo. Vale, entón síguense sacando as funcións sintácticas ao lado desa función predicado, que neste caso aquí só encontramos unha única función sintáctica que sería de suplemento. E así se analizan as oracións subordinadas. Falando das subordinadas, non quería deixar pasar esta oportunidade para comentar que hai varios casos nos que a subordinada non é suxeito, CD, CI, modificador, complemento circunstancial, senón que é o termo dunha frase preposicional que a súa vez desempeña unha función sintáctica con respecto ao verbo. Iso dase en, por exemplo, faloume de facer unha festa, faloume de iso. Fixádevos, non, a subordinada empeza aquí, vale? E sería subordinado ao termo da frase preposicional que funciona como suplemento de falar, falar de. Amelia estaba segura de iso. Volvemos ter unha subordinada, esta vez sustantiva, que funciona como termo da frase preposicional que modifica asegura. Despediuse de quen lle dera todo o que tiña, despediuse de ese. Agora temos aquí unha subordinada adxetiva sustantivada que funciona tamén como termo da frase preposicional, que esta vez é un suplemento, despedirse de. Isto pasa moitas veces cos suplementos. Por exemplo, en confórmome con iso, confórmome con que veñas, volve ser o que veñas un termo dunha frase preposicional que funciona como suplemento de conformarse. Así que hai que fixarse, porque moitas veces a subordinada pode ser termo da frase preposicional, unha frase preposicional que pode funcionar, como vedes aquí, como suplemento ou con outras funcións.